Ola, chámome Mabel Rivera, son actriz, son galega, vivo en Galicia. Levo moito tempo, demasiado, participando e colaborando coas convocatorias da BDS na zona de Santiago. Verdadeiramente o que está sucedendo últimamente en Palestina, isto xa a utilización da fame de maneira deliberada como arma de exterminio contra unhas persoas totalmente indefensas que nunca dispararon un arma, pareceme xa o colmo da crueldade máis deliberada e máis imperdoable. Así que, pola miña parte, o meu apoio, unha vez máis, absoluto, nesta ocasión, a flotilla Sumud Global, que viva a loita do pobo palestino. Un saúdo. Son Suso de Toro, escritor, e dou todo o meu apoio á flotilla Sumud Global, porque Israel está cometendo unha masacre, un exterminio, un xenocidio, diante dos ollos de todos. Todos o sabemos e non o podemos negar. Todos somos testemunhas do que está a ocorrer ali. E estamos a tempo aínda de paliar, na medida do posible, ese masacre que están a cometer na poboación palestina. Todos temos a obriga de apoiar todas as accións e por iso apoio a flota global Sumud. Eu apoio a flotilla Sumud Global porque é urxente actuar fronte ao xenocidio do pobo palestino. Eu apoio a flotilla Sumud Global. Unha das grandes claves da humanidade é o sentimento de poñerse no lugar do outro, a sensibilidade para iso, tanto individual como colectivamente. Viva Gaza libre. Todo o meu apoio á flotilla Sumud Global porque sodes os millores e o gallá houbera moitas flotillas como a vos que sodes a flotilla máis necesaria do mundo neste momento, ao meu entender. Moito ánimo. Apoio a flotilla Sumud Global porque é urxentemente necesario romper o bloqueo de auga, de comida, de medicamentos, de todo o necesario para a vida en Gaza, porque non podemos seguir permitindo este xenocidio, porque non poden morrer máis nenos e máis nenas, porque non pode seguir morrendo un pobo que ten dereito a existir. Basta xa de xenocidio, basta xa de impunidade. Eu apoio a flotilla Sumud Global porque é necesario parar este xenocidio. Non podemos permanecer impasibles ante a morte de nenos e nenas, ante o asasinato de xornalistas. É preciso romper o bloqueo. É preciso que Palestina poida vivir en paz. Eu apoio a flotilla Sumud Global porque é necesario alzar a nosa voz e falar alto e claro contra o xenocidio, a limpieza étnica e os crímenes de guerra de Israel, porque é necesario romper por todos os medios un bloqueo ilegal na franxa de Gaza, porque é necesario, é humano actuar agora contra esta acción terrorista de Israel. Apoio a flotilla Sumud Global, únome a voz para que podamos falar ao unísono por todos aqueles que xa non poden falar. Bos días, son Alfonso Gardi, fago este vídeo en apoio da Global Sumud Flotilla e úneme a voz para que poidamos falar ao unísono por todos aqueles que non poden falar, polo fin do xenocidio en Gaza, polo fin da ocupación ilegal israelí, longa vida a Palestina libre. Eu apoio a flotilla Sumud Global, porque compre parar o xenocidio en Gaza. É urxente parar a masacre que dura xa demasiados anos, por humanidade, por xustiza. Eu apoio a flotilla Sumud Global. Apoio a flotilla Sumud Global e suscribo o chamamento urxente
das mulleres do mundo por Palestina contra a ocupación e o exterminio en Gaza, no que se exixe, entre outras cousas, o cesamento inmediato e total da agresión contra Gaza e o acceso libre e sen restriccións á axuda humanitaria. Que a ocupación israelí sexa levada diante dos tribunais internacionais por crimes de guerra e crimes de lesa humanidade. Eu apoio a flotilla Sumud Global porque é necesario deter este xenocidio que está sufrindo o pobo palestino. Porque é responsabilidade nosa non calar fronte a esta matanza indiscriminada en Gaza e facer o que este na nosa man por romper o bloqueo de Israel para que chegue toda a axuda humanitaria posível. Viva Palestina Ceide. Son Paula Carballeira e apoio a flotilla Sumud Global porque iniciativas como esta contribúen a romper o bloqueo ilegal de Israel á chegada de axuda humanitaria a Gaza. E porque debemos poñer todo o que estea na nosa man para evitar que sigan morrendo persoas inocentes con total impunidade. E porque abonda xa de xenocidio e pola liberdade do pobo palestino. Quero mostrar o meu apoio público á iniciativa da flotilla Sumud Global que se vai dirixir á faixa de Gaza tentando quebrar o cerco inhumano e xenocida do Estado sionista de Israel contra a poboación civil de Gaza, así como condenar toda a ocupación de Palestina e as agresións en Cisjordania. Pido ao noso goberno que protexa esta flotilla contra a casi segura agresión do Estado de Israel. Eu apoio a flotilla Sumud Global porque reclamou a liberdade para Palestina, porque a paz e a xustiza virán da man de actuar agora contra os plans de ocupación final de Gaza que comezou co asesinato calculado de xornalistas que resistiron até fin para ser a voz de Palestina. Contra o Estado xenocida de Israel e dos Estados Unidos de América para deter os novos fascismos e o seu poder de morte e aniquilación, a bandeira da paz e a liberdade ondeará na flotilla Sumud Global rumbo a Gaza. Boa arribada.